Promover o autoconsumo en polígonos industriais e portos galegos é o obxectivo do convenio asinado esta mañá entre a Xunta e a Sociedade Recursos de Galicia, un acordo que busca desenvolver actuacións que permitan reducir os custos enerxéticos das empresas implantadas nestes espazos. Nos próximos meses iremos andando partes deste camiño, analizaremos os recursos renovables nos portos e nos polígonos, analizaremos a demanda destes portos e destes polígonos, avaliaremos as necesidades logísticas das frotas e profundaremos nas oportunidades de financiación que brindan os novos marcos regulatorios. E sobre esas bases proporemos solucións de autoconsumo verde eficientes adaptadas a cada polígono e a cada porto de Galicia. Lorenzana destacou o labor da Sociedade Recursos de Galicia, que asegurou vai na liña da política industrial e económica da Xunta, que busca como fin último abaratar, dixo, a enerxía de todos os galegos. Que estamos presentando por primeira vez, pois, un proxecto tanxible, público-privado, de colaboración entre o Goberno de Galicia e esta sociedade tamén público-privada que creamos cunha finalidade clarísima que decía o conselleiro delegado. Temos que traballar en descarbonizar a economía galega e temos que traballar en por os servicios ou os recursos naturais de Galicia ao servicio dos galegos. Segundo explicou, os estudos que se van realizar en virtude deste convenio van permitir que as industrias galegas e todos os portos de Galicia poidan ter no futuro unha enerxía moito máis barata e ir avanzando na descarbonización. Estamos asinando unha colaboración para permitir que as industrias galegas e tamén todos os portos de Galicia poidan ter no futuro pois unha enerxía moito máis barata, que poidan pouco a pouco ir avanzando na descarbonización e, en definitiva, o que estamos facendo é máis competitiva a nosa industria e estamos facendo máis competitivos os nosos portos. Pola súa banda, o conselleiro do Mar puxo en valor a suma de esforzos e que a través deste convenio se impulsan e melloran os portos galegos, co fin de facer rendible e sostible o sector, establecendo sinerxías que permitan afrontar os retos do futuro. A este medio do que levamos vivindo tantos anos, nosos pais, nosos avós, e que teñen que seguir vivindo os nosos fillos. Por iso é fundamental estar no camiño, na senda do futuro, deses tempos futuros, desa economía en donde a sostenibilidade e a economía azul son sin duda ningunha senda que temos que recorrer entre todos e queremos seguir sendo vanguardia. Villares recordou o investimento que a Xunta está a facer na mellora e acondicionamento dos portos galegos. Sono de Tragovea chega a cada os 1,7 millóns de euros para a mellora da lonxa e a renovación do firme, pavimento e luminarias con tecnoloxía LED.